Moi bons días a todos e a todas, moitas grazas por estar nesta rolda de prensa, que é unha rolda de prensa conxunta da Agrupación Municipal de Ourense da Provincial para a presentación do noso programa de actos con motivo do Orgullo 2025. É a primeira vez tamén, teño que dicilo, que poñemos toda a carne no asador e facemos unha programación conxunta. Estamos moi agradecidos, dende logo, o traballo dos nosos compañeiros á fronte das secretarías LGTBI de ambas organizacións. E por que é importante este ano para noso orgullo? Pois, primeiro, dende Ourense, dicir que estamos nunha terra da diversidade, que no Concello de Ourense, como todos sabedes, non existe unha programación, simplemente se limitan a encher o expediente dende o Partido Socialista. Dende logo, sempre, todos os anos, queremos poñer na senda política esta conmemoración, esta reivindicación dos dereitos LGTBI que non pode pasar nesta cidade sen pena nin gloria. E sen moito máis, tamén decir que este ano tamén é especial para nós porque se cumpren 20 anos da Lei de Matrimonio Igualitario nesta terra da diversidade, que non sei se o sabedes ou non, pero antes da rebelión de Stonewall, no 69, xa no 1061, dous homes, Pedro e Muño, contraían de alguna maneira ou se unían nunha especie de matrimonio diante dun sacerdote no Concello ourensán de Rairiz de Veiga. Por lo tanto, como pioneiros, como loitadores pola igualdade e os dereitos LGTBI, no Partido Socialista seguimos con forza a reivindicalo e a traballar polos logros acadados sempre a través de gobernos progresistas e recordando figuras como José Luis Rodríguez Zapatero ou Pedro Cerolo, hoxe máis que nunca. E doulle a palabra xa ao meu compañeiro Javier Alén, secretario LGTBI da Agrupación Provincial de Ourense, que vos vai contar máis cousas. Moi bo día a todas e a todos, eu son Javier Alén, como ben dixo a compañera Natalia, son o secretario de Dereitos LGTBI da Executiva Provincial do PSDG-PSOE de Ourense. Por certo, é unha área de nova creación tras os recentes procesos congresuais, dende a que queremos poñer en valor, dende a política, unha realidade que existe que son as identidades, as realidades LGTBI, a súa loita e a súa memoria. Por iso, este ano, dende esta Secretaría, lanzamos unha campaña chamada 20 anos facendo historia, en colaboración coa Xuventude Socialistas de Galicia, da que tamén teño a honra de formar parte, que pretende poñer en valor, pois iso, precisamente, a memoria e a loita dos activistas LGTBI do noso país, que son moitos. Como acaba de decir tamén a compañera Natalia, este ano cúmplense 20 anos da aprobación da Lei de Matrimonio Igualitario neste país, da man do goberno socialista de José Luis Rodríguez Zapatero. É algo que simboliza perfectamente a nosa loita dentro do noso partido por ser o referente na aprobación destes dereitos, pero non nos podemos quedar aí. Queremos seguir avanzando na aprobación de novos dereitos porque queremos estar ao día e non queremos deixar de ser vanguarda. Queremos estar ao día nos dereitos das persoas trans, na visibilización das persoas non binarias ou reivindicando o papel das mulleres do colectivo que están doblemente discriminadas. Por iso, eu quero vos convidar a todos e a todas o venres día 27 ao noso acto central que terá lugar en Celanova ás 8 da tarde na Praza de Cervantes, e no que contaremos coa presenza de eu mesmo, como secretario de LGTBI da PSDG-PSOE de Ourense, de Teresa Barge, da secretaria xeral do PSOE de Celanova e tenente de alcalde de Celanova, e de Borja López, que é o noso coordinador provincial de Xuventudes Socialistas en Ourense e tamén é o responsable da área LGTBI de Xuventudes Socialistas de Galicia, e por último, do secretario xeral do PSDG-PSOE de Ourense, Álvaro Vila. Buenos días, mi nombre es Brian Álvarez, soy secretario LGTBI de la Ejecutiva Municipal del Partido Socialista. A mí personalmente no me gustaría iniciar sin agradecer compartiendo esa pasión insurgente tan característica de la sociedad civil orensana, que con mucho fervor se sumó al orgullo de hacer historia de la mano de Juventudes Socialistas, en una campaña en la cual nos lanzamos a las calles con imágenes de personajes históricos y los orensanos procedían a colocar palabras que caracterizaban a ese personaje. Porque no hay nada más lindo que ver a un joven explicándome por qué Frida Kahlo era el personaje histórico con el cual más se identificaba. No había nada más lindo que ver a un anciano explicándome por qué Alan Turing era ese personaje histórico con el cual más se caracterizaba. Y si algo puedo reivindicar en esta intervención es que de la mano de Juventudes Socialistas y de la mano del Partido Socialista, la semana pasada en la Rúa do Paseo, el odio fue vencido y el amor es el que ha prevalecido. Y con ese mismo amor, con esa misma fraternidad y con esa misma libertad que caracteriza a las Juventudes Socialistas y al Partido Socialista,
Vamos a izar la bandera multicolor el día viernes a las 18 horas en esta que es nuestra casa, en la Casa del Pueblo.